As motos volven prender os motores no Concello de Poio. O Motoclub Arrosa dos Ventos recupera a súa xa habitual concentración que despois de 2 anos de parón celebra este ano a súa 11ª edición. Cando a pandemia nos meteu a todos na casa, pois prometimos volver, e efectivamente no 2022 estamos de volta e intentamos que o programa sea o máis atractivo posible, non? O máis competitivo posible. Entre este venres e o domingo a organización conta con que se inscriban uns 300 moteiros, aínda que o número de participantes é moito maior, calculan que poden chegar aos 3000. O evento, con epicentro na zona da Seca, inclúe ao longo das 3 xornadas varias rutas e outras propostas nas que a moto é a protagonista, pero tamén moitos eventos paralelos con varias citas musicais. O vernes arrancaremos como sempre na concentración, co tema musical a concentración sempre funciona o primer día metendo música rock e o segundo día pois metendo discoteca e tal, que é un pouco máis variada a música para todo o mundo, non? Neste caso o Grupo América será o que actúe o venres pola noite. Tamén salienta a actuación do moteiro humorista Wilbur. Wilbur, que é un humorista madrileño bastante conocido no mundo da moto e no mundo de outros eventos do motor, pois estará o venres. Creo que é importante, a xente vai pasar moi ben, van recordar o tema do paso de Wilbur por Pollo. O Concello de Poio colabora como sempre coa concentración da Rosa dos Ventos. O alcalde celebra a volta desta cita, da que salienta o bo ambiente que se vive entre os afeccionados á moto. O importante destas concentracións é, para min, é disfrutar destes días, disfrutar, como se suele decir, con sentido, disfrutar do ambiente, porque o ambiente sempre é un ambiente moi agradable, verse que hai amistad, que hai boa comunicación entre todos, bo rollo, e eu creo que iso é importante. Ademais de moitos moteiros galegos, á cita de Poio acheganse afeccionados doutros moitos puntos de España e Portugal, mesmo chegados dende as Illas Canarias.